Tupa deume uns anaquiños de pan para que llos botemos aos paxaros. Que ben, seguro que teñen fame. Ei, paxariños, aquí tedes un pouquiño pan. Pero que fixeches? Iso era pros paxaros. Aínda quedan estes. Lanzarellos arriba para que non llos quite. Aí van, paxariños. Ai, imos xogar. Con esta lambona é imposible. Xogamos á pelota. Vale. Tupa, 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 tu. E agora a esperar a que arrefríe un pouquiño. Isto xa debe estar listo. Tupa, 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 tu. É a miña torta? Aquí. Veña, pasa. Aquí. Moi ben. Rapaces, collestes vos a torta que deixei na fiesta? Seguro. Prometo, Chutupa, eu nin a vin. Nin eu. E ti, Pulguiña? Nina non, Nina va. Xa vexo. Creo que imos ter que investigar. Tupa, tupa, tu. Tupa, tu. Tupa, tu. Que fas? Busco pistas que me leven ao culpable. Por iso collín esta lupa, para que non se me escape nada. Vexamos que hai por aquí. ¡Ajá! Pegadas. Agora temos que pescudar de quen son. Esas pegadas son do culpable, Tupa. É evidente, querido Rafa. O ladrón colleu a torta da fiestra, pisou a poza sen darse conta e deixou marcadas as súas pegadas no chan. E como vas a ver a quen pertencen esas pegadas? Moi sinxelo. Cada un de vos poñerá a súa pata sobre elas. Eu comprobarei se coinciden ou non. Vamos, Tutu, ti será lo primeiro. Librácheste. Seguinte. Uf, menos mal. Moi distintas. Seguinte. Moi parecida, a verdade. Eu non fun. Revisade o meu corral se queredes. Nina. Temos dúas sospeitosas. Non. Xa, claro, Nina boa. Pero quen credes que vos puido roubar unha torta? Eu ou a pulga lambona? Tupa, tupa, tu. Tupa, tupa, tu. Tupa, tupa, tu. Ajá! Un anaco da miña torta. Aquí temos a proba definitiva. Así que fuches ti, Pulguiña? Dame igual que chores. Estivo moi mal, Nina. E terás un bo castigo, que o saibas. Un momento, Tupa. Imos á túa casa. Creo que alí atoparemos os verdadeiros culpables. É certo que hai probas na casa de Nina e tamén as súas pegadas preto da fiestra, pero os verdadeiros culpables son eses dai. Todo foi un plan ideado polos paxaros para vingarse de Nina por quitarlle os anacos de pan que lles demos pola mañá.
Os paxaros viron como a tupa deixaba a torta na fiestra. E tamén como Nina ia recuperar a nosa pelota, pisaba a poza e deixaba as súas pegadas no chan. Era o plan perfecto. Eles sabían que todos podíamos desconfiar da pequena lambona. Así que só lles faltaba deixar unha proba na casa de Nina, sabendo que todos desconfiaríamos dela. É iso certo, paxariños? É certo! A torta está aquí. Seredes, non haberá pan en 2 semanas, que os saibades. E creo que lle debemos unha desculpa á pobre Nina. Nina! Non vos preocupedes. Creo que xa lle pasou o enfado. Ai,